é unha peza que ela escutou cantarlle a un home que a cantaba e a subiaba cando viña polo monte de noite para espantar o medo. É unha muiñeira mezclada con paso doble, unha cousa moi rara, porque Concha tiña unha habilidade que era incluso improvisar. Es decir, nadie salía da súa casa despedido sin unha copla dedicada. A non nos dedicaba sempre unha, que logo nos dimos contar que se dedicaba a todo o mundo. Pero bueno, non sentíamos cheos de razón. Así que vamos coa peza que nos chamamos o peixe, e saberedes por qué. Imos cantar, esperemos que non chova, vale? Sentinha do pé.